Esta taberna foi inaugurada con meus pais logo, que no ano 1959. Acórdome que foi o ano que nacín eu, e ademais hai un dato que foi cando viñeron as meninas tocar as festas do Oito daqui de Ferreira, unha orquestra de mulleres toda que era portuguesa. Bueno, era no ano 59, era unha taberna típica daquela época, en donde había ultramarinos e máis facíase de bar. No bar, claro, naqueles momentos non había nin nevera, o sea que as bebidas tiñan que enfriarse no baño de salar. No baño onde se salaban os coches, pues, usábanse, traíase hielo de Burela, picado, botábase por encima nas bebidas, e iso era o que enfriaba. Non había neveras, luz moi pouca, entón, claro, bueno, pues foise millorando. O típico das tabernas naquela época era a venta de ultramarinos, de garbanzos, azúcar, galletas, pimentón, conservas, cordas para amarrar o ganado, todo o que funcionaba na taberna. E nas bebidas era típico a coñá. Se vos fixades na foto, casi toda a estantería está montada con botellas de coñá, porque whisky había moi pouco, ginebras podía haber unha marca ou dúas, era típica a cerveza do León, que naqueles momentos era o que máis funcionaba, e, bueno, viño, que viña en cántaras de 500 litros, nuns barriles logo, e que se subían a un alto, e dese alto onde se enchía. Había tamén bacalao, o bacalao acórdome de pelas de 25 kilos ou por aí, que había xente que as levaba enteiras e outra xente que había que cortarlas. Entón había unha navalla moi grande que era o que cortaba o bacalao. Bueno, todo ese material de garbanzos, azúcares, se viña a granel, non había fecha de caducidade. Basculábase nos depósitos que había, e xente viña, levaba medio kilo, había moita xente das aldeas, e despois era típico tamén o aceite. O aceite viña en barriles grandes, entonces había unha máquina que é o que subía o aceite ás botellas, e claro, a xente viña e pedíache un cuarto, entón con esa máquina é o que medías para botarlles o aceite que les pedían, un litro, medio litro, o que fose. Un ano ou dous antes do 59, isto tiña uns tíos de meu pai, máis un señor de Lagoa, que se chamaba Rei, era moi típico o de asar os cacahuetes na porta do bar. Había unha máquina que parecía un bombo, e nese bombo metían os cacahuetes, entonces dabanlle voltas hasta que salían as aos. Unha das cousas típicas que había naqueles momentos tamén eran os arenques, que viñan en tambores de madeira, entonces había xente que sí, que os compraba levar para a casa, pero había outro que se poñían de tapa, con papel estraza, machacábanos contra a porta, era a maneira de comelos así crudos, a parte do bacalao. Depois máis adiante foi cando se empezaron a poner as tapas, pulpo, tortilla, salpicón. Famosos eran os fritos tamén, que eran de ovo e chorizo, e bueno, todo tipo de tapas. Na época do cine levábase moito o bocadillo, depois da xente salir do cine, era moi típico o bocadillo de anchoas con queixo. Vinían clientes date de cuenta que no ano 66 éramos casi 5.000 habitantes aquí no Valadouro, en Alfoz outros tantos, entonces daquela funcionaba os domingos e os sábados o cine que había en Ferreira, entón viña moita xente en bicicleta que aparcaba as bicicletas por aquí cerca, e paraban a entrada do cine, a salida a comer os bocadillos, e todo eso. Bueno, das aldeas viña moito porque traballaba como supermercado. Daquela había clientes moi famosos, como podría ser Bermúdez Orol, máis conocido polo Langredo, o barnizador de Tanín, Tiberio, Manolo de aquí de Santa Cruz. Bueno, había xente que era bebedora de viño, porque claro, era moita cousa máis non había. Era típico tamén ter clientes que viñan á funeraria. Era unha funeraria que había aquí nunha casa que está casi pegada aos lobos,
que era a funeraria de Ramoniña de Leocadia. Bueno, xente que viña a buscar a caixa e tal, pues, paraban con clientes. Despois había fechas moi boas, por exemplo, nas procesións de Semana Santa, que se xuntaban moita xente aquí no Val, no que eran as festas do Oito, os mercados. Date de conta que falamos dunha época en que había moi poucos mercados. Bueno, aquí viña xente de San Román, xente de Rúa, xente de Cordido, xente de Cangas, viñan 3 ou 4 autobuses ao mercado, Morán, Manoliño de Fazouro, Coche de Liña, a empresa Méndez, daquela chamada o Lorito. Eses, a parte dos viaxes regulares que tiñan, pois tamén tiñan o dos sábados, que era moi famoso, sobre todo en Chiese, porque as aldeas estaban con moita xente, e claro, non había os medios que hai hoxe, ni neveras, e a xente viña a comprar os sábados, e aproveitaba para comprar, para ir ao banco, para vir á feira. Había a Feira Nova, que era unha feira de ganado, que agora xa non existe. Había varias actividades que, claro, chamaban o pueblo. Había daquela un baile en Tanín, que tamén traía xente ao pueblo, e, bueno, nos bares movíase a xente que iba para ali, e eso. Había cámara agraria, que non había notería, que non hai. E, claro, moita xente tamén que viña da costa, pois viña a notería aquí, que lá en Freire xa existía. Depois, máis adiante, veo a televisión, no ano 64. No 1964, puxose a primeira televisión. Había que coller por o repetidor de Santiago ou da Frouseira. Bueno, víase daquela maneira, unha General Eléctrica española, e máis adiante xa empezou a modernizarse con unha nevera, como a que hai hoxe nas casas, hasta que chegaron os botelleros e todo eso. Outra cousa que me podo acordar, da helaos. Viñeran os primeiros helaos, debeu ser polo 66, 67, eran helaos que se facían a mao, os produtos verdaderos a mao, os cortes tamén, 2 galletas, non viñan embolsados como agora, eran de Avidesa, da marca Avidesa. Na foto sale meu pai, miña mai e Manseu. Eu naquele momento tiña 4 anos. Meu pai e miña mai colleron o bar no ano 59. Na outra foto que sale, aquí vese a meu pai, que daquela non era o propietario, era o sobrinho do señor da dereita, que era un portugués chamado Belchor, que veu pa aquí, pa Galicia, montou o bar con un tal Rei de Lagoa. O señor que sale na foto era un señor tamén da zona de Bacoi, que foi o que montou a tintorería que había aquí en Freira máis adiante, o señor que viña de Cuba. E a señora é a muller do propietario, do Belchor este. Si, eu pasaba ben, porque estaba sempre metido en medio da xente, e sobre todo que a xente maior. Acórdome que para ver os partidos de fútbol sentábanme no colo de algunha persona para que non anduvera estorbando. Depois, máis adiante, foi cando empecé xa cos helaos. Depois estuve no lavado de vasos, que daquela non había lavavajillas, era todo a mao. Tiñenme que subir en 2 caixas de Coca-Cola para poder chegar ao fregadeiro. E depois xa empecé con 11 anos, xa empecé a traballar detrás da barra. Bueno, pois estou aquí para falarvos un pouco do bar de meu avó Mogo. Meu avó, que era nativo de Santa Cisco, marchou de moi xoven, aló con 16 anos para Cuba, tivo un tempo en Cuba, e logo volveu para a súa terra e estableceuse en Ferreira. Antes de ter o bar na casa de Mogo, na casa de sempre de Mogo, pois tivo noutro baixo da praza, xusto no baixo onde está o calexón que vai para a igrexa, outro bar anterior, que outro tenda de comestibles que se chamaba A Complaciente. Que foron moitas as anécdotas que houve aí, a xente, meu avó que trataba moi ben a xente, aínda que viñan moitos borrachos, e el con cariño lles decía, bueno, é a última, sacábamos para fora, tal, pero nunca lles negaba nada. Había un cartel dentro da tenda que poñía, nesta casa non se fía.
E meu avó tiña unhas libretas donde lle fiaba a todo o mundo, que había xente honrada que pagaba e outra xente que el morreu e deixou de ver. Teño que resaltar a bondade que tiña meu avó, pero isto xa non dito por min na condición de neto, senón que toda a xente de Ferreira, aínda hoxe en día, xente que agora anda por 70 anos, cando cadra a cousa, sempre me recorda aquela gran paciencia que tiña meu avó con todo o mundo. Meu avó nin era de dereitas nin era de esquerdas, era un home de paz, era un home tranquilo, pero como tampouco era manifestamente, porque non o era, falanxista, pois os falanxistas acusábano, se non eras falanxista, pois era dos contrarios, eras un roso. Entón, chegou incluso a soportar unha especie de castigo dos falanxistas, por canto veu un falanxista de Vilalba, mandado por os falanxistas de aquí de Ferreira, que meu avó tuvo que estar 15 días costeando a estancia aquí, e ese falanxista viña todos os días a comer á casa e a inspeccionar o que pasaba na casa, ata que, transcurridos esos 15 días, o falanxista ese de Vilalba díxolle máis ou menos a meu avó que el non pintaba nada aquí porque el era unha boa persoa, meu avó, e que por conseguinte se volvía para Vilalba. Pero veu a constatar o comportamento de meu avó a ver se realmente era un comportamento que levaba implícito que participaba o esquerdismo en contra do falanxismo ou non. E todo iso era por o talante de boa mía, volvo a decir, que tiña meu avó, que non quería guerras de ningún tipo, senón que quería a convivencia en paz e nada máis. O que sí me acordo de que había ao lado da nosa casa unha cafetería que chamaban o Mavi. Entón a xente que iba a tomar ali o café e tiñan nenos, estaban xugando e pedíalles na casa do lado un vasiño de auga e nunca llo daba. Cobrabanlle auga unha peseta. Entón viñan a xunto de meu avó e dicían: Manuel Mogo, danos un pouquiño de auga. E meu avó regaláballes a auga. Claro, nunca lles cobrou nada. Despois me acordo tamén de que, como tiñan ultramarinos, vendían a granel toda clase de comida, bacalao, arenques, todo, e tamén as chupetadas, o que agora hai en moitos sitios, solamente golosinas de nenos, e el tiña unha parte, según se entraba á dereita, chea de frascos de caramelos, galletas e tal, e viñan os nenos: Mogo, dasme 2 reais de galletas, Mogo, dasme un caramelo, Mogo. E el veníalle, claro, e moitas veces lle regalaba aos nenos que viñan, eran amigos nosos: que envidia temos, que vosotros comedes gratis e nosotros. O bar de Mogo eu considero o bar de a xente cando era o mercado dos sábados, da xente do Cadramón, da xente de Santo Cisco, da xente de Moucide. Sen embargo, non o considero o bar da xente de Freixulfe. Lémbrome de nena, desde pequeniña, que me criei aquí nesta casa, que lles axudaba meus avós, a xente que viña de todas as parroquias, non só do Cadramón, como dice Arturo, de Recaré, senón tamén viñan de Freixulfe, de Santa Cruz, de Alaxe, de Moucide, de todos os sitios. Xentes que pasaban por aquí, pois xentes moi curiosas. Destaco sobre todo a presenza de unha vecina do Cadramón que lle chamaban Xusta, que, bueno, que gustaba do viño e era moi peculiar. Lembro tamén ao Bigotes de Moucide, que sempre viña a comer sardiñas aquí ao bar de Mogo. E lembro tamén, sendo eu moi neno, que de vez en cando viña un veciño de Celeiro de Mariñaus, que o home vestía unha pel de ovella e andaba por aí mendigando. E meu avó deixaba de dormir cando chegaba a noite no portal da casa. Poñalle ali palla, isto e outro, para acomodarlle un pouquiño o leito, e deixaba de dormir.
Cousa esta que a mí sempre me provocaba certo medo, porque eu sabía que eu tiña que subir para o segundo piso da casa a deitarme, sabía que ese señor quedaba no portal, bueno, eu subía con certo medo. Lembro, por exemplo, a Marciana, o pai do fotógrafo Marciana, que tiña unha característica. Marciana sempre viña a por un neto e medio de viño, que se coñece que é o que el precisaba para xantar, pero todos os días viña a mercar o seu neto e medio de viño. Tamén viña outra veciña que era peculiar aquí na praza, que se chamaba Irene Cillero, que viña a mercar azafrán, viña a mercar azucre, e sempre tiña algo que apostelar, porque sempre lle parecía caro. Era moi peculiar, Irene, un pouquiño así ao seu xeito. Miña irmá falou de que se vendían as cousas a granel aquí, claro. Con relación a isto, venme á cabeza unha cousa que me parece a mí simpática. En frente mesmo do bar tiña a farmacia Chindo de Cillero, e máis cerca da farmacia tiña o estanco. Sen embargo, Chindo, cando se retiraba para a súa casa e pechaba a farmacia por a noite, viña sempre cabo de meu avó a comprar, a mercar uns cigarros, porque meu avó vendía os cigarros soltos, por así decirlo, a granel, que no estanco non os vendían. Entón Chindo viña a comprar uns caramelos de eucalipto e os cigarros soltos que lle vendía Mogo antes de subir a deitarse. Tamén lembro que viña sempre de cliente un veciño que chegou a ser alcalde aquí, que se chamaba Manuel Ourenzo, e Manuel, que tiña unha tenda de tecidos tamén na praza, respondía a un comportamento moi singular. Chegaba adiante da porta e miraba reiteradamente para o seu negocio. Cando lle parecía oportuno, metíase a toda velocidade no bar, pedía un chanqueiro de viño, tomaba o viño a toda velocidade tamén, volvía a sair á porta do bar a mirar para a súa casa, e se lle parecía oportuno, e cando enfilaba a toda velocidade para o seu negocio. E por que facía isto, Manuel? Pois facía isto porque a él gustaba de tomar o chanqueiro de viño e a súa muller non quería que o tomase. Entón controlaba a ver se a súa muller o estaba mirando ou non o estaba mirando. E tamén me acordo moito do 2 de febreiro e o 25 de marzo, que eran os mercados grandes de Ferreira. E a partir das 7 da mañá, que xa abría meu avó, baixaba xente de o Cadramón pedíndolle mesa para comer. Miña avó facía os callos e outras comidas que pedían, pero o principal eran os callos. Claro, por a presencia do mercado, daqueles grandes mercados que había antes en Ferreira, pois collía certa resonancia en función de que se enchía de xente, que mesmo se quedaban aquí a xantar e non retornaban hasta media tarde para as súas parroquias. E nada, pois aquí deixaban incluso os carabelos mentras ían eles a facer a súa compra, e logo volvían e aproveitaban para xantar. E na parte de atrás da casa, no patio, tamén lles poñía unhas mesas, eles moitos tamén traían a comida, compraban o viño. Por demais, a gran característica do Bar Mogo durante moitos anos foi a presencia dun futbolín que tiña. Ese futbolín pois foi toda unha institución, por canto toda a xuventude, gran parte da xuventude de aquí, da vila e das parroquias, viñan a xugar ao futbolín de Mogo, facendo mesmo ringleiras, esperando a que lles tocase o turno, isto e outro, a que lles tocase a quenda para poder xugar, e pois aquí pasaban horas agardando a posibilidade de poder xugar ao futbolín.
Eu lembrome que viñan rapaces de Alfoz, de Bacoi, Carballido e tal, a botar aquí campeonatos de futbolín. Viñan ao cine, ao salir do cine entraban a xugar ao futbolín e aí tiñan grandes batallas. Son anécdotas que me acordo de pequeno. Despois acórdome moito nas festas de Nadal que viñan a xugar a xente ao bingo. Viñan e cantaban aquí precisamente o pai de Ricardo da Pita, que viña a cantar sempre o bingo, que chamaban Pola, conocido por o nombre de Pola, e, bueno, toda a xente que o pasaba ben, estaban aquí hasta as tantas da mañá. De vez en cando, os sábados, aló por o ano 40, baixaba un dos viaxeiros que viña no Lorito. O Lorito, sabedes que é o autobús que facía o percorrido Viveiro-Mondoñedo todos os días. Pois un dos viaxeiros que viña nese autobús baixaba e metíase no bar a tomar café cunha copa de Sanso. E sentaba nunha mesa porque facía tempo que viñeran a buscalo unhos parentes que tiña en Santo Acisco. Ese viaxeiro falaba pois co meu avó e era mestre en Chavín, porque ese viaxeiro non era outro máis que o que logo foi recoñecido poeta Noriega Varela, que, volvo a decir, ia a visitar os parentes que tiña en Santo Acisco e ao baixar do autobús facía a espera aquí no Barmogo tomando o seu cafetín. Non sei se Noriega, algún dos seus poemas, chegou a concebilo nalgúna das mesas de mármore que tiña o bar. Este primeiro, que está aquí á dereita de todo, que se chamaba Ramón, é cuñado de meu avó Mogo, por canto é irmán de miña avoa, que é Esperanza. Esta muller que obviamente era a esposa de Mogo. A muller que está no medio de Esperanza e de Mogo é miña nai, que era a súa filla Maruja. Despois os clientes, o que está mesmo na esquina, a cara que se ve mesmo na esquina é Ramón Blanco Orol, que era meu pai, o marido de Maruja. Esta que está de costas parece ser, pero como non se lle ve a cara non se pode afirmar, que era Maruxa do Mariñeiro. E o outro cliente que está con eles non sabemos quen é. Dícese que era un pretendente que tivo Maruxa nunha época, pero non se pode afirmar. Pois nada, estas tres cousiñas relacionadas co Barmogo, que durante moitos anos copou unha dos lugares comerciais da Praza de Ferreira do Valadouro. A barra, máis ou menos, meus pais, tanto Julio como Pilar, collerona, calculamos que sobre o ano 59 ou por aí. Antes tiña outros donos, que eran os Canouras, que eran os propietarios do edificio, e meus pais estuveron na barra como uns 38 anos, máis ou menos. Todos os meus recordos desde nena están ligados dunha maneira moi profunda á barra. Toda a vida nos criamos aquí, a barra foi a nosa casa. Porque a verdade tuve unha infancia moi larga e moi feliz. Non traballábamos, aquí non traballábamos, evidentemente, cando éramos novos, pero si o facíamos xa de rapaces. E eu acórdome xa que despois xa nos fóramos
Unhos pa Madrid, outros pa Alicante e tal, e cando viñamos de vacacións, viñamos a axudarlle a meus pais a traballar na barra. Pasábamos moitas vacacións axudándolle a meu pai na barra. A barra era un lugar de reunión de toda a xente do pobo, viñan aquí, había máis que clientes, en realidad eran amigos. Entón viñamos aquí, pois nos poñían unhas boas tapas e unhas boas bocadillos, e o señor Julio, en paz descanse, nos trataba moi ben, e nos aguantaba moi ben. O típico do bar eran, a parte do establecimiento, que era moi guapo, tiñan os arcos por dentro, non sei se o conseguiremos ver despois, pero eran as tapas. As tapas da barra eran famosas en todo o Valadouro. Eran tapas de callos e fígado os sábados e os domingos callo, riñón e lengua. É o que dice el, víamos á barra porque estábamos moi cómodos. Aquí daban unhas tapas saborosas, xogábamos á baraxa, comíamos os bocadillos de anchoas e queixo. Pois eso, decía que había uns clientes de todos os días, á hora dos viños, sempre estábamos os mismos. Dirán, bueno, eras unha borracha que estaba sempre aí, pero non, no. Íbamos tomar os callos da barra, que eso xa era o típico, aparte de outras tapas que facía Pilar, moi cociñada, toda cociña casera. Entonces, polas tardes tamén había outra pandilla que sempre viña ás tardes tomar os seus viños e as súas cervezas, e bueno, moi ben, era, digamos, como un bar familiar. Éramos todos moi conocidos e como un bar de familia. Eu chamo-me Moncho Mogo, e desa foto son da izquierda, o que ten un nacito ali. Depois no medio está Dodolino, en paz descanse, que morreu afogado en Francia, e depois está aquí meu amigo Pololo, no que é da dereita da foto. Muy bien. Contando anécdotas da barra, eu non sei se ese día estábamos comendo uns bocadillos de queixo e anchoas, eso acordan. Ahora, non sei se eran medios, se eran enteiros. É unha botella de viño. E non sei se íbamos a unha festa ou viñamos a dunha festa. Aquí o meu amigo dicía que era un domingo. Eu dicía que viñamos a unha festa, pero xo non me acordo. Debíamos dir. Bueno, pois eu dicir sobre a barra que convivín con eles, pois a miña xuventude, pois paseina, eu tiña ao lado da barra unha tienda de recambios, entón a miña xuventude paseina cos pícaros da barra, con Pilar, con Julio, con Ima, e sobre todo cos padres, con Julio e Pilar, padre e madre. E como digo, pois convivimos moitos anos, ao millor, non sei exactamente, pero uns 30 anos, ou máis quizás, pois estábamos sempre, ou Julio estaba na miña tienda de recambios, ou eu estaba ás horas dos viños, tomándome o viño e as tapas da barra. A veces dicíamos, canto é o señor Julio? E se non tiñamos cartos, dicíamos, xa me pagaredes. E viñemos aquí toda a juventud, porque era unha gran persona, estábamos moi contentos de vir aquí a esta barra. Todos os meus recordos de meu pai son estupendos. Meu pai fai un ano agora, fixo un ano agora que morreu. É unha pena que el non poida estar aquí contándovos todas as vivenzas que tuvemos aquí. Tiña unha pista por la parte de atrás, tiña unha pista que eu non recordo xa, pero cando meus pais eran novos facíanse hasta bailes, decían a xuventude por aquel entonces que se pasaba moi ben. E tal, en realidad eran reunións de amigos que se facían aquí grandes festas. Eu recordo de cativa de irme para o colexio pola mañá, a barra estar pechada, pero os clientes dentro, que se quedaran de juerga toda a noite, e levano pasado moi ben. A mí non me tocou tanto porque eu era máis cativa e mandábame para a cama, pero sí que en algunhas das últimas, polo menos medianoite, sí que me quedaba, recordo con moito cariño ben que pasábamos todos. As festas detrás había algo de bailar ás veces, pero non eran moitas veces, pero sí, algo había. Pero as festas mellores eran de fora. Aquí era eso. Estábase ben porque estábamos moi cómodos, estábamos como na casa e ademais o que se comía sabía moi ben. As festas eran, a mitad das veces eran abaixo, a mitad das veces eran arriba, porque arriba tamén, nos primeiros tempos tamén había restaurante. Entonces facíanse cenas e comidas, e pois miña maia pobre, ao mellor ás 4 da mañá tiña que facer as sopas de allo para todo o mundo, ou ás 6, ou cando tocara. Foron uns anos, eles eran novos, eles tamén disfrutaban e o pasaban ben, porque en realidad ao final era unha xuntanza na que todo o mundo disfrutaba e pasaba o ben e pouco máis. E sempre recordamos anécdotas da barra,
de cando facían tamén verbenas na parte de atrás, pero eso xa nos principios de todo. Había unha pista, entonces ali na pista, pois cando non había festas ou algo, nosotros xugábamos. Se os pais abríanos a porta e pa ali íbamos xugar. A xente nova, entonces viña moito os rapaces novos, como os que se ven na foto, antes de ir para as festas, ou vir das festas, a calquer hora. Claro, todos aquí a juventude, todo, e os maiores tamén. Eu acordome na misa que había, aquí ibase daquela, ibase moito a misa, depois da misa aquí, para as tapas, caía un montón de xente. Eu recordo tamén unha vez que meus pais iban pechar a barra, porque nosotros ainda éramos novos, e tal, falara con eles, e quedou a barra aberta, nosotros atendíamola, e un deles, en vez de ir ás festas, tiñase que quedar sempre con nosotros hasta que se pechaba. E responsabilizábanse, era unha cousa así de pasalo ben, porque en realidad casi todos os recordos, en realidad que eu teño do bar son bons recordos. A barra pechou xa fai uns 24 anos, máis ou menos, ou 25 anos, e bueno, desde entón, todo o mundo aínda se acorda, despois de tantos anos, aínda se acorda das tapas e do ben que se pasaban ali nas farras. Eu son fillo de Ramón Blanco e vou a falar moi poquinho, unha cousa moi breve, acerca de ultramarinos que tiña meu pai. En el, como en todos os ultramarinos daquela época, vendíanse os produtos conocidos que máis se usaban, como era o arroz, como era o aceite, como era o azúcar, como eran garbanzos, etcétera, etcétera. Non vou a mencionalos todos. Despois tamén había viños, que había o viño tinto, o clarete e o blanco, que eran os que se usaban naquela época, os que máis se bebían, quero dicir. Ultramarinos, de todo, azúcar, café, moita, e incluso había chateo, vendía viño, un viño que tiña moita fama aquí, que era Los Peares, de Ourense, e era boísimo aquel viño, e tiña fama porque el tiña uns bocais moi grandes, e tiña paciencia que cada cliente que iba por un chiquito de viño iba directamente co chiquito a buscalo ao bocoi. Estaba fresquísimo. Recordo unha anécdota, xa sendo un mocete, li o periódico, estaba lendo o Progreso no mostrador, e era a época tan difícil de Cuba que todos recordamos cando os barbudos entraron en Cuba, non? E el, que se viñera no ano 32 de lá, recorrera toda a isla, dicíame a min que era un rapaz, estos van a triunfar, porque yo conozco Cuba moi bien e hai mucha hambre en la isla, non? Eu tuve unha niñez moi boa, non tuve queixa ninguna, tuve suerte, porque esa cuestión, claro, é que me tocou. Eu a niñez tuve de todo. Como era a Habana? Para mí moi bonita, moi bonita, moi bon clima. Eu, claro, tampouco estuve en tantos anos, porque eu vim con 11 anos, 11 anos. E é máis, non só estuve en eses anos, senón que no medio vin aquí, os meus 5 anos cumplinos en Ferreira, en casa de meu abuelo. A los 5 anos, no ano 27, porque eu nací no 22, non? Sí, ele emigrou a Habana máis ou menos aos 16 anos, hacia o 1907, porque ele naceu no 1891, aquí en San Tomé, e sempre contaba a miña nai e eso, e el tamén, non? Que se fora de 15 ou 16 anos, que traballara cortando caña, cando chegou, e máis de mozo de almacén. Logo, cos anos, vese que o colleu, non de axudante o que fose este primo, que foi moi importante, non só para Habana, Juan Rodríguez Álvarez, senón que foi membro fundador do Centro Galego,
dunha serie de institucións que tuveron moito que ver co noso país, non? Eu sei deste Álvarez, deste primo de Ramón Blanco, que empezou no negocio de joyería en Madrid, no centro de Madrid, comenzou ali, non? E entón, cando emigrou para Cuba, xa levaba o negocio aprendido, por eso montaría ali a joyería. Tamén, como curiosidade, representaban un reloj para Cuba, polo menos, pero posiblemente para Sudamérica, que o nome do reloj era Lohengrin, exactamente igual que unha ópera de Wagner, non? Moi conocida en Europa, máis descoñecida noutros lugares. O nome Lohengrin, é dicir que eu sospeito que o reloxo era fabricado en Suiza e era exclusivo para a joyería esta que se chamaba Álvarez y compañía, Juan R. Álvarez y compañía, e eran 3 socios, Álvarez, Ramón Blanco e un tal Varela, se non me falla a memoria, e Varela vendeulles a súa parte a Álvarez e máis ao abuelo Ramón Blanco, co que quedaron os dous co negocio da Habana, os dous primos, non? Teñan joyería, que eran 3 socios, tiñan a joyería, era Álvarez, un era Álvarez, Juan R. Álvarez, o nombre da joyería era Juan R. Álvarez y compañía, e os socios eran meu pai, Ramón Blanco, Álvarez, que eran primos, e un que se chamaba Luis Varela, que se separouse antes de dar en quiebra todo. Outra curiosidade familiar é que o avó Ramón Blanco estaba casado con Celso Orol, balseiro, e esta avoa tiña un irmão natural, é dicir, un irmão anterior ao matrimonio de seus pais, e este irmão natural chamábase Juan Orol, e tivo a particularidade de dedicarse ao cine en México, de modo que emigrou a Cuba primeiro e recalou en México, tuvo 1000 oficios, foi boxeador, foi guardaespaldas, foi policía, e ao final dedicouse á arte do cine, donde hoxe hai que no catalogar como o pai do cine mexicano. Logo, meu pai era un home moi agradable, moi boa persoa, e todo o mundo falaba moi ben dele. Gustaballe moito tomarlle o pelo aos nenos, regalábanos caramelos, pero para conseguir o caramelo tiñamos que pelealo, porque el poñeu no mostrador, e cando íbamos coller retirábao, e facíanos esa operación 2 ou 3 veces, hasta que vía que nos enfadábamos, e cando nos queríamos ir pola parte, vaya, tome usted, e dábanos un par de caramelos, non? Era un home moi afable, moi afable, non? Eu creo que cos nenos que non hai, xente da miña generación que non nos recorde como un home moi tranquilo, non? Moi afable. E que non se fiaba, decía en un letrero, pero fiábase. Era mentira. O letreiro tiña ali, pero fiaba. O temperamento do meu pai era moi bon daquela, e levábase moito fiar. Viñan a xente e dicía: don Ramón, veño a buscar viño, veño a buscar arroz, veño a buscar un pouquiño tamén de café e tal, xa me anota aí que xa despois. Si, non hai problema, muller, tú leva o que queiras, e que os pícaros ou que sexa que non pasen fame. E levaban e viñan a pagalo cando podían, a veces viñan ao fin de mes, outras veces viñan antes, pero era xente que era pagadora. E meu pai sempre lles facía este favor, e elas agradecíanlo moito, sempre falaban del, dicía, unha boa persoa, don Ramón, e usted sempre axúdanos. Digo, non é axudar, este que é o meu oficio é atendervos, e tamén, se vos poido axudar, como dicides vosotros, pois tamén quero colaborar. Boísimo, boísimo. Tiña unha paciencia, eu nunca creo que non vin enfadado, así, home, pero non, tiña moi bon carácter, papá. Sí, señor. Silbaba, nunca reñía. Silbaba polo baixo, así, que hasta non sabía silbar, eu creo. Pero era unha bellísima persona. Na taberna, tamén os sábados, era como un lugar de reunión, en especial para os de rúa. Esta parroquia, viña toda a parroquia aquí conocida,
viña aquí a xunto de meu pai, donde comían a mediodía, traían a súa comida, e así non, sempre picaban algo do que había no Ultramarinos, a veces touciño incluso, e despois tiña unha cuadra detrás da casa onde guardaban os cabalos. Aquí tamén chegáronse a facer, despois de que estaban un pouquiño contentos de haber comido, facían os seus tratos, falaban: eu quero che comprar o teu cabalo, pois vámolo probar. Salían aí diante a porta, montábase o que iba a comprar nel e daballe un paseo polo regular. O circuito era sempre desde diante aquí do Ultramarinos hacia a iglesia da Laxe. Cando viñan farrucos e dicía: anda ben, hai que comprarxo, pero pomo un precio razonable. E aí facían os tratos. De beber iban tomar chatos moita xente, Pepe Mel, Manolo de Seco, moitísima xente. Iba Prudencio, o tío, iban moita xente, e xente que traballaba aquí. Os da fábrica de Valcárcel, xente daquela época, un señor que lle chamaban Don Nicasio, que bebía bien, traballaba nos talleres de Canoura, me parece que era de Paco Canoura. Os do Torero, esa familia que tiña, eran moitos irmãos, tiña un montón de nenos pequenos, compraban ali en casa de meu pai, compraban moita xente. E Paco de Pizón, por ali moito cliente tiñan. Logo, tamén, ao lado daqui da casa do meu pai, estaba Correos. Pola tarde, ao anoitecer, mellor dito, aquí era moita xente que viña aquí á ponte a esperar o coche de línea. Viña desde de Lugo e paraba aquí onde está hoxe Asturias, e aí, despois, repartían o correo, dali a certo tempo, e toda a xente esperaba aquí, e meus pais tiñan por costumbre recibir bastante xente a esa hora, porque tiña xa os clientes habituales, eles bebían os seus viños, xa se sabían o que iban a beber, tiñan os seus vasos tamén para cada un desta xente que viña con frecuencia, e era un lugar de reunión tamén. Non, moitas daquelas non había ningún lado, porque despois da guerra non é que non houbera xente, que non había cartos. E para ir a tomar, pois, non é como agora, a vida era completamente distinta. Donde vai? Para tomar antes un viño, a xente tiña que... Non era outro ambiente, non é comparable. Si, eu do avó Ramón Blanco, pois, podo contar cousas da miña infancia, cando nos mandaba a miña nai, pois, vai por 1 kilo de azucre, ou vai por fariña, ou por unhas conservas, chocolate, e chegábamos, bueno, pois, abuelo, pois, dice mamá que me días isto e tal, non? Entón, el, pois, dábanos a mercancía, collía a libreta e tomaba nota, ali, do que levábamos, e logo, o mellor, recordo en algunha ocasión dicir: dile a tu madre que me dei unha peseta, O sea que as contas do negocio eran o negocio, despois a filla, pois, era outra cousa, non? A xente agora non disfruta de todo o que ten, e antes non había nada, éramos felices. Eu sempre conto que íbamos unha pandilla a Ponte Nova, ali a Asunto do Frenazo, que ali había un campo moi grande, e íbamos unha pandilla, levábamos unha pataca, un ovo e un frasquiño con aceite, unha sartén, e íbamos facer tortilla, unha tortilla ou dúas, según as que fóramos. E de beber creo que era gaseosa, se non era auga, xa me acordo, viño non. E éramos felices facendo a tortilla ali na Ponte Nova. Agora a xente non disfruta. Íbamos andando, viñamos andando. Despois, no primeiro piso, miña mãe era encargada de teléfonos, estaba a central de teléfonos. Ali eu alternaba, como podedes ver, traballaba na telefónica arriba con miña mãe, na central. Viña e botar unha mão a meu pai tamén, cando te necesitaba. Porque eu tiñamos o teléfono, eu estuve no teléfono. Eu hasta que me casei, estuve de telefonista, eu na tienda non estuve nunca. Meu pai nunca me levou, tiña incluso xente que lle iba a axudar, pero eu nunca fun a axudarlle.
Nunca a tienda, non, porque decía que había xente que bebía, que... Non. E como tiñamos o teléfono, eu, claro, estaba máis encargado o teléfono eu, porque a miña mãe facía as cousas da casa e... Era outra vida. E aparte deso, eu andaba de vocalista da Orquesta Maseda, onde empecé moi xoven, no ano 1952. E tamén estaba estudiando o bachillerato. Así que todo isto era a miña vida, foi aquí de bastante traballo, pero quero dicir, pasaba o ben, porque cando no grau non estaba moito con eles, debido a que a Orquesta Maseda, que era o nome da orquesta onde eu estaba, pasabas a maior parte do grau en Asturias, e igual estábamos moitas veces unhas semanas en vir á casa, e cando viñas, pois sempre había festas no Brao, pero no inverno si axudábais. Había un tablero con as clavixas, había que meter, había números de 1, póngame con el 7, había que coller unha clavixa e conectar a clavixa unha con outra, para que falaran. Por exemplo, chamábamos o 7 e conectábamos en 2 graus. Tiñamos... Era fácil, porque hoxe non era unha carreira. Despois xa no ano 66 marcheime para Suecia, e miña mãe, meu pai morreu no ano 68, en junio do 68, e miña mãe ainda continuou unha temporada atendendo o Ultramarinos, porque teléfonos tamén despois deixou, non queríamos deixar a min, viñeran da Coruña uns jefes da Telefónica por si quería eu quedarme con el, e eu estaba tan cheo do teléfono que dixen que non quería saber nada do labirinto ese, e foi o motivo de marcharme tamén para Suecia.